Benvidos á miña gran cidade, Corazón Galego. Nas primeiras tempadas descubrimos que vivir como un galego é o soño de calquera. E se non, que llo pregunten a Terelu Campos. Chin chin de churro. La parrocha es la sardina, ¿no? Sí, a parrocha e a sardina. Tamén ten outras acepcións. No llevas ni un euro, ¿no? Yo tampoco. Me vas a dar un trozo de cada uno. Este docho un trociño tamén, verdad? Ay, vamos un trozo de este. No, a mí no me cabe todo esto en la boca. No te va a Es caber. una ordinaria, no. Molaba que nos relacionase. No, hijo, me molaba a mí. Amiga. Buscaba un pisito por aquí. No hai problema. A parrocha tamén pode ser... A parrochiña, sí. Vámonos. Esto no lo sabía. Terelu regresa a Galicia cun reto único: mergullarse na nosa cultura co obxectivo de gañar o carné de Corazón Galego. Pero ollo, non estará soa nesta aventura. Terelu contará cun anfitrión experimentado, Edi Insua. Eduardo Insua, máis coñecido como Edi, saltou á fama coa súa participación en Gran Hermano, converténdose nun dos concursantes favoritos do público polo seu atractivo e carisma. Tamén axudou a relación coa outra participante, Violeta Crespo, con quen comezou unha historia de amor. Despois do seu paso polo programa, gañou gran proxección en redes sociais e acabou recuncando na súa faceta de concursante en Bailamos Celebrity. Tras o seu paso por A Miña Gran Cidade en Fisterra, Edi regresa para galeguizar a Terelu Campos. Terá máis química o fisterrán coa malagueña que con Sonia e Selena? ¿Me das un décimo de lotería? Diga. Hola, Terelu. Son Edi de Fisterra, non sei se me coñeces. Ah, sí. Sabes, non? Sí. O que estuvo aí no reality ese El de convivencia. guapísimo de Gran Hermano. Sí, exacto. Tanto como guapísimo non sei, pero bueno. Piche moi liada. Pues me pillas comprando lotería de Navidad. Ai, bueno, pues mira, xa aproveita, compra un décimo para min tamén. Ah, un décimo para ti, pero ¿y cómo te lo doy? Acaben 5. Mira, vas ter que dar. Sabes por qué? Porque teño unha misión para ti. ¿Una misión para mí? Unha misión. Sí, esta misión consigue engaleguizarte. Oye, pero ya me explicarás, ¿no? Es muy difícil porque yo quiero ganarme este reto, ¿eh? Vale. Muy bien, Edi. Venga, pues. Muchas gracias, ¿eh? Nada, gracias. De verdad por acordaros de mí. Veña, un biquiño. Venga, un biquiño. Chao, chao. Chao. Pues me voy a llevar... ¿A qué no tienes otro? Bueno, pues me lo compartiré con él. Vale, lo compartiré con él. Fenómeno. Teresa Lourdes Borrego Campos, máis coñecida como Terelu Campos. Presentadora, colaboradora de televisión, actriz e personalidade mediática española. Filla de María Teresa Campos e José María Borrego, comezou na televisión en 1988 da man de Jesús Hermida. Pero foi traballando coa súa nai en programas como A mi manera e Pasa la vida como saltou á fama. Pero Terelu tamén destacou en solitario nos grandes platós da prensa rosa española. No 2012 anunciou que deixaba a televisión para curar un cancro de mama que a mantivo en perfil baixo ata o 2016, cando reapareceu co docu-reality Las Campos, demostrando ser un dos rostros máis incombustibles da televisión en España. Home, a quen tenemos por aquí? Pero, hombre, Edi. Sí, señor. Muchísimas gracias por vir, ¿eh? Por favor, gracias por invitarme. Sí, no, mira, ¿Has no, visto que no me he confundido, eh? No, Has dicho casi indicaciones que Puerto te do di. Barqueiro y dicho la Casa Azul, vamos, no tiene pérdida. Ti ves a onde che trouxen, non? Isto é o norte da provincia de Coruña, é a comarca do Ortegal. Yo vengo motivadísima para ganarme, pues ser una gallega de corazón. Home, O sea, quiero ese carné, ¿eh? Ti queres ese carné, Sí. vexo motivada, gústame verche motivada. Sí. Pero bueno, ti sabes tocar a gaita? No, No. E mariscar? tampoco. Pois
vai dando unha voltiña porque Que me los quiero ganar, ¿eh? vas a coñecer a xente moi, o sea, de un carácter moi como somos os galegos, moi forte, e xente moi traballadora. E eu penso que vas salir daqui, xa che digo, moi afincada aquí a esta zona. Así que, estás preparada? Venga, vamos, ya. Jackie. Así me gusta, pues vamos alá, veña. Vamos. En Corazón Galego non chega con visitar Galicia, hai que vivila. Por iso, a través de 6 experiencias inmersivas, a nosa famosa malagueña deberá someterse de cheo na cultura do país. Nestas experiencias, aprenderá aspectos fundamentais da identidade galega da man do seu anfitrión e de representantes da comarca. Ao remate de cada experiencia, Terelu Campos enfrontarase a un exame sobre o aprendido. E a veciñanza que a guiou poralle agora unha nota en función da súa implicación. Completada as 6 experiencias, o seu anfitrión, Edi Insua, terá que valorar o proceso de galeguización da convidada e decidir se merece ou non o carné de Corazón Galego.